Estamos no momento no que eles afirman que hai unha fase de recuperación, é o momento, por tanto, de exixir as nosas demandas e ver cumpridos os que entendemos que son os objetivos fundamentais. O que buscamos con esta campaña é tomar iniciativa, crear conciencia, axitar tamén o profesorado para que demande eses dereitos diante do noso goberno, presentar o resultado desa campaña posteriormente e intentar forzar por todos os medios unha negociación coa Xunta de Galicia, coa Consello de Educación. Nos ámbitos urbanos e periurbanos as ratios están totalmente desbordadas. E hai multitude de centros educativos, tanto na ESO como en primaria, que están por riba da ratio que fixa o propio Real Decreto de Requisitos Mínimos dos Centros. Estase falando sin pensar en quen está hoxe en día traballando e quen sostivo parcialmente, evidentemente, o ensino público que foi o profesor interino. Hai que respetar esas necesidades, hai que respetar a ese profesorado e, por tanto, sí, ofertas amplas, pero tendo en conta a situación actual e a necesidade de que haxe unha estabilidade para estes colectivos. Outra das demandas máis importantes e nas que fixemos moito fincapé xa desde o principio de curso e acabamos de facelo novamente a semana pasada denunciando a situación que se vive nos centros de secundaria é o tempo que se tarda en obter un destino definitivo. Evidentemente, un profesor definitivo é un profesor afianzado nun claustro, é un profesor que vai a demandar mellor os seus dereitos e non un profesor que vai a estar un ano e marchará do centro para o ano seguinte. A Xunta, evidentemente, a partir do decreto do ano 2010 así o provocou, é un alumnado que en boa parte é analfabeto funcional cando remata a escolaridade. Ten os conhecimentos básicos, pero non emprega a lingua para nada e, por tanto, non é potencialmente un galego falante de futuro. Non? Todas e todos, unha vez que enfermamos, temos que pagar precisamente por estar enfermos. Toda a lei 2012 e todas as normas posteriores que aplicou a Xunta para empeorar as xustizas de traballo tamén forman parte da demanda de que se retiren e de que volvamos ter unhas condicións dignas de traballo.